vou a falar da vida e da obra de José Suárez. As dúas cousas vincúlanse unha con outra. Hai tres épocas importantes na súa vida, os anos 30, o exilio e despois o retorno. En cada unha delas fai, evidentemente, unha serie importante de fotografías. Por que escollín esta peza do mes da romería de San Vitoiro? Porque é unha peza importante e unha serie importante dentro do que é a etnografía destas primeiras fotografías de José Suárez. Unha das características importantes desta fotografía é xustamente a influencia que se atopa nela do cine, é dicir, o posado, a posta en escena, esos cregos que se nota a man do fotógrafo que está colocando a esos dous cregos no fondo, e tamén o crego do primeiro plano que está mirando ao lonxe. Esta vai ser unha das características da mirada e o posado nos retratos que fai José Suárez ao longo de toda a súa historia fotográfica, non? Ten unha vinculación esta fotografía e esta serie ca serie máis importante que vai a realizar despois, que é a serie de Mariñeiros. En ela, nesta serie tamén, veremos como aparece esos posados, esas miradas ao lonxe, esos cortes que aparecen tamén en moitas series de aquí de San Vitoiro, e que vai ser unha dominante e tamén vai ser unha das características importantes que van ter influencia das vanguardas fotográficas europeas desta época. José Suárez, a nivel fotográfico en Galicia, evidentemente é un fotógrafo autor. Isto quere decir que evidentemente non fai as mesmas fotografías que o que se estaba a facer cos fotógrafos de estudio en Galicia, ou unha fotografía, digamos, moito máis costumista, como podía ser a de Casado, senón que vai a intentar introducirse no que é o estilo documental e analizar certos, digamos, aspectos do que pode ser a sociedade galega, como poden ser os mariñeiros, os oleiros, os feirantes, e neste caso a historia das romerías de Galicia.